Bueno, bo día e moitas grazas por achegarvos hasta esta rolda de prensa onde imos presentar a moción coa que queremos apoiar neste momento outra vez, ainda que parece un mantra xa, que temos que decir todos os días que a cultura é segura e apoiar o sector cultural da nosa cidade especificamente neste pleno e nesta moción tamén en particular. Tamén levamos un rogo que afrota este foco que colocamos, pois queremos apoiar o sector da música ao vivo e atender realmente a situación dos traballadores culturais da música que nestes instantes o están pasando moi mal. Quizáis son dos espazos da nosa programación cultural que máis están afectados pola situación, porque, bueno, ademais da cultura que se programa nos teatros da nosa cidade, da cultura institucional, nos espazos institucionais, os nosos músicos pois tiñan un espazo de traballo, de liberdade, de continuo desenvolvemento nos locais da nosa cidade. Nos donde Compostela Aberta, pois no anterior mandato traballamos moito nesa liña en apoiar e en desenvolver a música ao vivo na cidade e tamén en protexela, porque consideramos que efectivamente Compostela é un territorio musical e a música ao vivo forma parte da nosa identidade cultural como cidade e non podemos perdela. Ben, traemos esta moción moi centrada sobre un comunicado tamén que queremos asumir, porque pensamos que os plantexamentos que fai a Federación Estatal de Música, música que publicou un comunicado fai 7 días, o 20 de abril, explicitando pois que non está de acordo cas comunicacións que están tendo co Ministerio de Cultura sobre posibles restriccións aumentadas de cara aos próximos meses. Plantexan que dende o goberno trasládaselles que o Ministerio de Sanidade vai publicar nos próximos días un plan que vai provocar unha restricción aumentada, incluso plantexa a Federación con restriccións máis drásticas das do ano pasado por estas datas, cando neste momento pois o que se pode incluso pensar como algo positivo é que podemos estar ao aire libre, non? Eles plantexan que non están de acordo co que se lles está trasladando, que vai quebrar definitivamente un sector que xa estruturalmente é moi precario, con moita xente que, cando chegou a pandemia, estaba fora das posibles axudas, porque nese momento, pola intermitencia do traballo, a intermitencia do espectáculo existe, nese momento pois había moitos traballadores que non estaban dados de alta e que polo que se viu acentuada a súa precariedade laboral e de axuda, de rescate dos recursos públicos, non? Entón, queremos facer ver que estamos de acordo efectivamente co que recolle o comunicado da Federación Estatal e plantexar un dos puntos dese comunicado que ten que ver ca particularidade. Entón, pensamos que neste momento para a nosa cidade ten un tecido cultural moi especial dentro de Galicia, un tecido cultural que non depende exclusivamente dos grandes eventos, porque parece algunhas veces que dende o goberno central
pois escoitase moito os lobbies das empresas de servizos, pero non se atende as necesidades dos traballadores da cultura de base, non? Nos, efectivamente, temos datos, temos 2 informes da cultura consecutiva no que plantexa que Santiago é un dos centros culturais de Galicia, é unha cidade destacada en barómetros europeos, no que a música ao vivo ten unha centralidade moi forte. Os músicos levan moito tempo sen traballar. Necesitamos que os recursos municipais, ademais de apoiar eventos máis amplios, tamén atendan a esa particularidade dos nosos traballadores musicais que traballaban diariamente en locais, que estaban asociados a colectivos, a grupos, e que sufriron un parón que ven xa dende fai un ano. E parece que agora as restricións que quere plantexar o goberno pois van a ser moi fortes e sen atender as identidades particulares, non? Nos queremos poñer a mirada na situación da nosa cidade, en particular do noso sector cultural, dos nosos traballadores, dos nosos músicos que están nunha situación moi complexa, e para iso pois plantexamos un acordo con 2 puntos que agardamos pois que estean con nos os outros grupos municipais, e queremos que o pleno do Concello de Santiago pois manifeste, como non pode ser de outra forma, o seu apoio e solidaridade co sector da cultura, moi especialmente cos traballadores culturais da música ao vivo, e que recoñeza o comportamento exemplar, que a cultura son espazos seguros, espazos moi protocolizados, nos que non houbo problemáticas sanitarias. Eso penso que é algo que se continuamente, tanto dende o sector como dende os espacios institucionais, dos diferentes niveis institucionais, hai un acordo moi claro, non? Que os espazos culturais son seguros, e son seguros porque tanto dende o ámbito público como dende o ámbito privado e comunitario traballouse nesa liña dende o primeiro momento para que así fose, non? Entón, o que consideramos é que é necesario trasladar ao Ministerio de Sanidade, ao Ministerio de Cultura, a nosa disconformidade con implementar medidas pois que sexan máis restritivas e que, curiosamente, non confíen nos procesos e nos protocolos, non? Que o ano pasado pois non necesitaban medidas tan drásticas. Por último, o segundo punto do acordo é que queremos que se dé a conta, non? A Federación Galega de Municipios, a FEM tamén, a todos os grupos do Parlamento de Galicia e a todos os grupos con representación galega nas Cortes estatais. E agardamos pois un acordo por unanimidade para apoiar o sector cultural da nosa cidade, maiormente a música ao vivo, que como vos quero volver e quero pechar con iso, quizáis un dos espazos que está sufrindo máis as restriccións, non? Pola pandemia. As restriccións porque é moi difícil programar, non? Algunha cuestión? Sí, non sei se poderes explicar un pouco cales son as restriccións ou por onde poden ir as restriccións que están comentando. Sí, o que traballamos é co comunicado oficial da Federación de Música. Eles non plantexan cales son, porque están agardando, xa dende xaneiro deste ano, na FEMP
pois xa se lles trasladou a representantes do sector que posiblemente non iban a poder celebrarse, pois, por exemplo, espazos como as nosas festas con aforos normais, non? Nin normais, nin casi adaptados, non? O que lles crea realmente problema, non? O comunicado non di cales son as restriccións posibles, di que son restriccións maiores que as do ano anterior. Entón, que pasa para haber restriccións maiores nun momento sanitario moito mellor, o sea que estamos teóricamente nun momento de control da situación sanitaria, estamos repetindo todos que a cultura é segura e curiosamente parece que vai haber unhas restriccións maiores. Ben, nos ademais diso, efectivamente, consideramos que as medidas que se teñan que implementar sanitariamente, pois hai que asumilas. O que nos interesa maiormente do comunicado da Federación Estatal é a atención ás particularidades, non? E as identidades particulares como é a de Compostela. O sea, Compostela é unha cidade onde sempre houve música ao vivo, onde viven moitos músicos, porque era unha cidade de liberdade e de posibilidade de programación institucional, privada, había salas de concertos activas, había asociacións que tamén promoven espacios. As nosas festas, penso que nos últimos anos pois foron un modelo de traballo co sector, non? Da cidade, co sector galego, e tamén con unha relación cos circuitos internacionais, pois nosos orzamentos, penso que moi ben orientada. Entón, neste momento, penso que hai que atender a apoiar realmente a nosa particularidade, non só pensar nos grandes eventos, que eso xa pensan outros no noso territorio. Nós, como Concello, que temos que apoiar os músicos que traballan nos nosos espacios institucionais, pero tamén os que traballan fora, nos locais, cando abran. Se non poden facelo nos locais, nas prazas e nas rúas. Nas prazas, aproveitando a programación de festas, como é o rogo que levamos, non? Que 250.000 euros da partida de actividades de festas ten que ser para rescatar o noso sector da música ao vivo e o noso sector cultural. O que hai é que traballar cos nosos músicos, cos nosos artistas, porque están nunha situación acentuada de precariedade, non? Entón, efectivamente, eles ainda non queren filtrar as restriccións, pero din que van ser maiores, que nunha situación teóricamente sanitaria moito máis complicada, non? Que neste momento. Pois moitas gracias.